Os hoteis de Vigo despediron o ano cun 85% de ocupación en decembro, unha cifra que supera a do ano pasado e que confirma o tirón do Nadal vigués. Algúns turistas remataban hoxe as súas vacacións de Nadal en Vigo. Hemos pasado unos días y nos marchamos hoy. Hemos llegado de Las Palmas de Gran Canaria y queríamos visitar Vigo, hemos tenido muy buen tiempo y nada, nos ha gustado todo muchísimo, la comida, la gente, la decoración, todo muy bien. Nos vamos muy contentos. Me hubiese gustado entrar en Balaídos, pero no pudimos entrar porque estaban por Reyes, creo que a partir del 3 creo que se podía hacer la visita. Y pues lo demás, pues la decoración también me gustó mucho, el ambiente también, la gente, bastante contento, la verdad. Tenemos la familia aquí porque digo que yo soy de Vigo y aunque vivimos en Madrid, tenemos aquí la familia y venimos a pasar Año Nuevo y Nochebuena, las dos fechas. Y hoy ya nos vamos para Madrid. Hemos venido a ver la iluminaria de Abel, a ver si era mejor que la de la Laguna de Tenerife, pero yo creo que más o menos paralelo. Él se va a cabrear, don Abel, pero la de Tenerife está muy, muy, muy bien, así que vayan a Tenerife. Os hoteleiros de Vigo e da súa área de influencia aseguran que o tirón das luces deixa cifras de ocupación superiores ás do pasado ano. Contentísimos, ha sido un mes espléndido. Pechamos en torno a un 85% de ocupación. Antigamente, a partir de octubre, cando remataba Conxemar, prácticamente pois o ano rematábase e agora pois temos este último aí empurrón para poder rematar o ano con bo sabor de boca. Tamén pois axuda tamén ao emprego, a que aumenten o número de empregados que podemos manter durante a temporada. Estes días a ocupación baixa, quedan prazas para esta fin de semana, pero ata despois de Reis aínda agardan pechar reservas. Entre os turistas que visitan Vigo constatan o crecemento dos estranxeiros. Hai máis anticipación, visítanos máis xente de fóra, polo que tamén é un punto a destacar, incluso xente de outros países que non son Portugal, que maioritariamente os nosos veciños portugueses que sempre nos visitan máis. A campaña rematará oficialmente en Vigo o 11 de xaneiro co apagado das luces de Nadal.